cociña en vivo para amosar a versatilidade culinaria do Ourizo. El primero era un preparado con patata, tabasco y cilantro, y el segundo era un ceviche. Muy bueno. El primero era muy picante, muy poderoso, y este era mucho más suave, mucho más ácido, como los ceviches. Muy bien. E por vez primeira nas xornadas técnicas sobre este producto do mar, tres cociñeiras de restaurantes galegos con estrela Michelin. É un productazo, é un gosto poder preparar iso, e máis en tempada, sobre todo que veñan esas pedazos de ovas tan grandes. Ourizo de San Cibrao celebrou as súas bodas de prata cunha festa que xurdiu dun oficio tradicional da xente do mar. E que estamos a ofrecerlle a xente o que somos, e somos un concello que ten mar, e que, ademais de ter mar, ten produtos do mar que son exquisitos e que, ademais, os saboreamos, non por facer unha festa, senón que eu creo que esta festa naceu da xente, pero naceu porque había unha tradición detrás. Eu creo que a festa gastronómica do Ourizo enséñanos a San Ciprián e preséntanos todo canto aporta San Ciprián e este concello ao largo do ano. A cita declarada de interese turístico galego é unha ocasión excelente para coñecer o municipio mariñao e a súa gastronomía. Viene muchísima gente de fuera a conocer nuestra costa, nuestra cocina, que es, bueno, entre otras es el Ourizo. El Ourizo tiene una vida muy corta para recolectar, o sea, para recoger. Solamente viene por los meses de invierno, con las aguas muy frías, e con mareas, antes se cogía con mareas moi vivas. As preparacións máis sofisticadas acompañáronse de viños do Saler, Ribeiro e Monterrey. El Ourizo, moi rico, está moi bien. Está bueno, os pinchos todos, os que comimos están buenos. Está moi bueno, está moi bueno, sí, hace un buen ligamiento con las favas. E canda os pratos de vanguarda, moitos elixiron o sabor máis auténtico, o do Ourizo natural, como a saído do Cantábrico.